Temos que seguir luchando cos nosos dereitos. Antes as mulleres non podían traballar fora da casa. Entre todas, tenemos que conseguir a igualdad. As mulleres non podíamos ir aos bares. Na iglesia non se podía entrar de manga corta, nin sin media. As mulleres temos que unirnos e luitar pola nosa igualdade. Temos que seguir loitando polos nosos dereitos. As mujeres non podían pertenecer á Guardia Civil. Para ir a París, tuvo que meu papá darme o permiso. Temos que loitar polos nosos dereitos. Antes as mulleres non éramos independientes, dependíamos de nosos maridos. As mulleres temos que unirnos. Cando era eu rapaza, pois nin siquiera podía ter a cuenta do banco o meu nome. Temos que seguir loitando polos nosos dereitos. Non puxen pantalóns hasta que tivo 40 anos. As mulleres temos que unirnos para loitar pola igualdad. Antes non podíamos viaxar sin autorización dun home. As cousas da casa antes non se compartían o marido e a muller. Tiña que facela ser muller. Na festa non podíamos decidir con quen bailar. Tenemos que seguir luchando para os derechos da mujer. Antes non se podía decidir por como as mulleres se vestían. As mulleres íbamos ao colegio menos cos homes. A miña juventud paseina de luto. Antes as mulleres non podían ir ao banco sin autorización dos homes. Cando era rapaza non me deixaban maquillar. As mulleres tiñan que vestir de oscuro e de largo. Antes as mulleres non podían salir solas de noite. Antes as mulleres non tiñan dereito a votar. Si, temos que loitar polos nosos dereitos. Antes as mulleres non podían poñer traxe de baño. No ano 55 non estaba permitido que as mulleres levaran pantalón. Antes estaba mal visto que as mulleres beberan alcohol. Antes non teníamos seguro. Non podíamos comprar nada sin ter permiso. Temos que loitar polos nosos dereitos. Temos que seguir loitando por nosos dereitos. Temos que luitar polos nosos dereitos. Temos que loitar polos nosos dereitos. Antes as mulleres tenían que casarse. Non podían juntarse con hombre, pero non podían. Temos que loitar polos nosos dereitos. Hai que luitar sempre polos nosos dereitos. Temos que loitar polos nosos dereitos. Antes non podían vender as mulleres na feira. Temos que seguir loitando polos nosos dereitos. Temos que loitar polos nosos dereitos. Antes as mulleres non podían ir xogar a partida ao bar. Temos que loitar pola igualdade. Temos que loitar polos nosos dereitos. Temos que loitar polos nosos dereitos. Temos que seguir loitando polos nosos dereitos. Antes as mulleres non se podían desplazar sin o permiso dos homes. Se había homes, as mulleres non xogaban á baraxa.